longo da historia, pero en momentos de cambio importante, de cambio singular. Pois vamos a pensar, por exemplo, na caída do Imperio Romano ou ese momento de finais do mundo clásico, do mundo antigo e da Idade Media. Pois de repente cae o Imperio Romano, cae unha estrutura política determinada, cae unha maneira de pensar, unha maneira de actuar económicamente, usos agrarios, unha maneira de habitar o espazo, etc. Non? Pois Espúnil Labrego buscaba eses momentos clave na historia para ver como as clases subalternas, os esquecidos da historia, que é sobre todo o campesiñado, que non está presente nas grandes batallas, nas grandes referencias históricas, nos cartularios dos mosteiros, etc., pois que lle estaba pasando a estas sociedades nese momento, non? E non só na caída do Imperio Romano, como senón tamén na Guerra Civil, na chegada da modernidade, do mundo contemporáneo, da chegada de algo tan básico hoxe en día como a luz eléctrica, e todo este mundo, non? E Casallo tamén era o lugar excepcional para facelo, pero non só Casallo, tamén toda a comarca de Valdeorras. A comarca de Valdeorras é unha comarca moi peculiar, unha idiosincrasia moi específica, a veces se di que non son galegos, son bercianos, ou viceversa, non? A verdade é que en moitos casos son os grandes esquecidos da provincia de Ourense, son a periferia da periferia. De feito, a estrada principal que conecta Valdeorras con Ourense, a máis rápida, ni siquiera pasa todo o tempo pola propia provincia de Ourense, ten que pasar pola de Lugo. E ali temos dos casos de estudo. Este é un plano da comarca, no centro o río Sil, concello da Rúa ali á esquerda, e o círculo pequeno un castro que non é un castro que se chama Valencia do Sil, que ten algo de base prehistórica, como todos os castros que coñecemos, pois aquí o Monte do Castro en Vigo, ou outros castros da ría, como Montalegre en Moaña, ou outros que temos pola contorna. Pero por que non un castro? Porque é un castro ocupado a finais do Imperio Romano. A partir do século III ou IV, a xente que vive en Valdeorras deixa o val e se sube de novo a este castro, non? Entón, aí temos un primeiro zona de contacto, zona de investigación destes grandes cambios para as sociedades labregas. E despois, Casallo. Casallo está, como dixen, na parte máis oriental de Galicia. Como vemos, incluso as médulas quedan nunha parte máis occidental, máis cara ao oeste, e Casallo está delimitado pola Serra do Eixo, que temos aí marcado. Ao norte e noreste temos o Bierzo, gran representante tamén nos acompaña na obra que é berciana. Cara ao leste temos a comarca da Cabreira, cara ao sur a Seabra ou Seara, e cara ao occidente teríamos a Veiga, o Bolo, Viana do Bolo, todos esos concellos de Valdeorras, non? Unha comarca que nos parece hoxe moi esquecida e moi afastada, pero que ao longo da historia non foi tanto, e sobre todo Casallo. Esta é unha ortofoto, unha imaxe aérea dos montes de Casallo, e os manchóns que temos aí adiante, aí, vamos, en plano central, é o que falábamos antes dos grandes procesos de cambio, non? que sufre a humanidade e as clases campesiñas. O que temos aí é un proceso extractivista puro e duro de lousa, de pizarra. Temos a chegada da modernidade da economía capitalista dunha maneira salvaxe. A min, que son de Marín, eu sempre chamo o Far East, e os compañeros que veñen de Castela chamanlle o Far West, non? Porque aquí temos un proceso moi similar ao que podemos ter no oeste de Estados Unidos. Entón, temos unhas pizarras de grandísima calidade que son exportadas a medio mundo, pero que deixan unha pegada ecolóxica, medioambiental, na paisaxe, a todos os niveles brutais. Pero esa pegada se compasina con usos tradicionais que ainda quedan, rebaños de centos de cabezas de gando, en este caso de ovellas, uns montes excepcionais como esta paisaxe nevada que temos en Penatrevinca. Hai que recordar que estamos en Penatrevinca, o pico máis alto de Galicia, uns vales escarpados singulares, e entón toda unha paisaxe rica a nivel patrimonial que se complementa cun dos maiores conxuntos de albarizas de todo o país. Aquí na provincia de Pontevedra son famosas as do Candán, pero que en Casallo temos centos e centos de albarizas documentadas, algunhas super singulares como esta das 4 esquinas, que é cadrangular e non ten paralelos en toda Galicia. Este curro que se ve aquí abaixo está relacionado coa Mesta. As ovellas meiriñas que viñan na Idade Media de Extremadura subían por toda a Vía da Plata e chegaban en verano aos montes de Casallo para pastar aló. Por tanto, temos na Idade Media que Casallo non é unha
unha fin do mundo, un lugar apartado, senón que un lugar perfectamente conectado con pinturas de arte esquemático esperando por nós. Hoxe en día, o maior conxunto de arte esquemático de todo o país. Non só a prehistoria, o calcolítico. Na Idade Media, no Val do Sanxir, fixemos excavacións na que atopamos varios fragmentos cerámicos de época medieval que pudimos datar en torno ao século XII aproximadamente, e atopamos tamén restos do que sería un lugar de habitación no século XII. É dicir, o que pensábamos que hoxe é afastado e que está desconectado de todo, vemos que a nivel histórico eso non é así, e é un referente durante moitas épocas. É un espazo moi vivo desde o punto de vista comunitario. Hoxe en día a Comunidade de Montes loita pola defensa dos seus montes, financia boa parte das nosas intervencións. Isto, por exemplo, a Iglesia de Sanxil. Aquí, nesta imaxe, estamos vendo unha lousa que se levanta e os emigrantes que salían de Casallo collían un poquinho de terra, metían nun saquiño de tela e o levaban con eles para América ou para Alemania. Que se chama Valencia do Sil, que ten algo de fase prehistórica, como todos os castros que coñecemos, pois aquí o Monte do Castro en Vigo, ou outros castros da ría, como Montaler en Moaña, usos tradicionais que ainda quedan, rebaños de centos de cabezas de gando, neste caso de ovellas, uns montes excepcionais como esta paisaxe nevada que temos en Penatrevinca. Hai que recordar que estamos en Penatrevinca, o pico máis alto de Galicia, uns vales escarpados singulares, e entón toda unha paisaxe rica a nivel patrimonial que se complementa cun dos maiores conxuntos de albarizas de todo o país. Aquí na provincia de Pontevedra son famosas as do Candán, pero que en Casallo temos centos e centos de albarizas documentadas, algunhas super singulares como esta das 4 esquinas, que é cadrangular e non ten paralelos en toda Galicia. Este curro que se ve aquí abaixo está relacionado coa Mesta, as ovellas meiriñas, o coñecemento histórico, e a xente de Casallo, neste caso unha parella nova, cunha rapaciña pequena, montaron un albergue a través dun crowdfunding, e hoxe en día están ali mostrando o que nós estamos excavando, é dicir, o noso coñecemento o estamos poñendo nas súas mans, e entón estamos tamén xerando economía local e que a xente se poda sentar, e neste caso vivindo dun turismo de montaña e responsable. Pero bueno, isto é Casallo. Agora vamos a ver que é a Cidade da Selva e que é isto da Galicia. Moitas grazas. Xa como comentou María, foi a sorpresa de última hora porque o editor non pudo vir. Bueno, é para mí un placer estar en Vigo esta tarde. Bueno, como decía Fran, para mí, desde que chegamos a Casallo fai xa 7 anos, 8, fai bastante tempo, sempre que foi onte, pero xa pasou un tempiño. Pois pasaron estas cousas, que chegou xente como María que viña de prácticas, de alguna maneira se xera un vínculo con Casallo, non é? Esa era unha das intencións do proxecto de Sputnik Labrego, que fora un proxecto de arqueoloxía en comunidade. Para nós era imprescindible implicar a comunidade no traballo que queríamos levar a cabo, sobre todo pois, para que puidera haber un revertimento do traballo que estábamos facendo, co exemplo que estaba poñendo Fran do albergue, ou a última apertura de unha cantina que hubo e que teñen cheo de comidas todas as fines de semana, porque é un lugar que cada vez xera máis interés e a que cada vez se achega máis xente. Nos ten pasado de estar no albergue e que chegue xente do estranxeiro, pois porque escoitaron que aí estaban os guerrilleiros, os últimos guerrilleiros da posguerra, non? Isto é unha cousa que a nivel europeo está totalmente normalizado. Parece que no Estado español todavía hai certo resquemor a poñer en valor o patrimonio máis contemporáneo, cando é unha cousa que, bueno, temos que aproveitar porque temos toda a multidisciplinaridade das entrevistas orales que nos aportan unha información que podemos ver a través tamén da documentación, e ca arqueoloxía que nos confirma pois todo aquilo que o mellor os documentos pois a veces poden estar sesgados ou non. Un xacemento arqueolóxico non vai estar sesgado nunca. A información que hai é a que aí non hai trampa nin cartón.
E a peculiaridade de Cidade da Selva, dentro de todo este territorio de extractivismo que vimos agora mesmo, tivemos a grandísima sorte de que o lugar onde estaban ubicados os chozos está dentro da zona protegida pola Rede Natura 2000. Isto quere decir pois, que as canteras non puideron operar aínda, porque se queren o farán en algún momento, que as canteiras non puideron operar e chegamos a tempo a eses contextos pois, que estaban todavía sen investigar a nivel arqueolóxico. Bueno, Cidade da Selva, podes enseñar o ratón aí, non sei, non. Cidade da Selva, digamos que esa especie de igrela que vemos eses dous vales que se unen. Non, é aquí. Aquí estaría o principal campamento onde temos localizadas máis estructuras que Morteiras. Para isto tedes que comprar o libro e ver os maravillosos mapas que fixemos. E despois no val que vai paralelo serían os chozos da Bruña. Isto nos dá unha información moi relevante, porque isto non era un campamento para unha estadía permanente en un único lugar. Temos un pouco a teoría de que eles iban itinerando dentro dos montes de Casallo, que se lle chamaron nos documentos Cidade da Selva non foi por casualidade. Isto o pudimos comprobar nas nosas propias carnes, porque as primeiras veces que para chegar aos chozos íbamos con motoserra en mano, literal, porque dende o abandono do gando vacuno no monte, o monte está cada vez máis pechado e tiñamos que chegar a sitios onde o mellor non pasara ninguén dende facía 20 ou 30 anos. Son zonas que non se transitan nin tan sequera para a caza, que ás veces pois, é unha forma de manter limpo o monte, pero non era o caso. Bueno, pois así comenzaron as aventuras de Sputnik Labrego buscando chozos e, como vos decía, dentro do proxecto de comunidade, bueno, dentro do que era a implicación da poboación. Bueno, por facer un pouco de contexto de por que decidimos estudar este contexto con unha metodoloxía multidisciplinar, pero capitaneada por la arqueoloxía, pois era unha cousa que se estaba facendo a nivel europeo, que nos tiñamos coñecemento de que era unha cousa que cada vez estaba poñéndose máis en valor, que dentro das universidades, dos departamentos de arqueoloxía había certa reticencia, pero cada vez se iba aceptando máis esta realidade de que a metodoloxía arqueolóxica podía dar moita información sobre estes contextos que hasta o momento se estudaran por memoria oral ou por documentos. En base a eso, pues, Tejerizo montou este equipo de locos, vamos a decir, porque hai que estar moi loco para ir a Casallo e meterte estas caminatas que nos pegamos de horas e horas para chegar ao sitio. E isto pues, foi dando lugar, toda esta posta en marcha de coñecemento, de cada vez irnos aproximando máis as cousas, pois a este tipo de publicacións que fixeron os compañeiros, en este caso pois encabezado polo compañeiro Sursallán, un pouco pois sobre a solidaridade galega portuguesa na raya. Temos este libro que fixemos con motivo do 80 aniversario da fundación da Federación de Guerrillas de León Galicia, no que decidimos pois facer tamén un pequeno monográfico sobre o asunto. Digamos que aquí foi onde se mostraron os primeiros resultados a nivel editorial dos traballos de Sputnik Labrego. Como chegamos a todo isto, a todo este coñecemento, a todos os lugares que atopamos? Pois grazas á implicación da comunidade local, porque sen eles non sería posible. Neste caso temos ao señor Alfredo, que aínda se me eriza a pel cada vez que falo de él, porque para nós foi unha persoa, para mí foi como o noso avó, o noso padriño de Sputnik. Desgraciadamente pois deixounos fai uns anos, pero chegamos a tempo de que nos contara as toponimias, os lugares. O señor Alfredo con 6 ou 7 anos estaba xa no monte cogando, coñecía todos os lugares, era un deses nenos da poboación local que convivía no territorio cos do monte. En xeral, foran guerrilleiros, foran fuxidos ou o que foran. Entón, el convivía con esta realidade e a tiña normalizada. Quería
Tiña aquí, na primeira entrevista que fixemos ao señor Alfredo, quero ler este párrafo porque nos conta isto, na primeira entrevista que lle fixemos no ano 2018. Dice el señor Alfredo: yo estaba en la porta del chabolo de los pastores, iba a comer, estaba migando la leche con pan para comer y vinieron unas dos señoras, esas de su vecino. Me quitaron la taza, me cogieron por la mano y me llevaron arriba, donde están los chabolos. Tuve que comer allí con ellos, me dieron de comer, decía el señor Alfredo. En este caso, señor Alfredo, en esta entrevista nos da lugares que luego van a ser principais, como foron os chozos da Bruña, os chozos das Morteiras, co Caxoto sempre nos señalaba dende unha parte a outra do monte: tendes que chegar ata ali, tendes que chegar ata este outro sitio. Decía: vedes ali onde aquel rebolo? E eu decía: señor Alfredo, está todo cheo de rebolos. Ali onde aquel rebolo, ali hai un chozo. Pois grazas ás referencias que nos iba dando o señor Alfredo, grazas a Francisco, o noso bailarín, que cada vez que marchábamos de Casallo se encargaba de ir só ao monte, nos chamaba: xa atopei outros 3 chozos. Xa tiñamos que volver para documentar eses chozos. Foi grazas á implicación da comunidade local que se pudo levar a cabo este proxecto. Non teria sentido sen eles, porque ao final o que facemos dende o noso proxecto non é pola nosa carreira científica, imos dicir así, máis porque os territorios teñan un desarrollo e teñan un recoñecemento, como neste caso, o valor patrimonial de Casallo dende a prehistoria era unha cousa completamente descoñecida. É verdade que desde que chegamos ali se deu un golpe sobre a mesa e a xente local está tomando conciencia do importante que é esa terra que teñen. Unha das, aquí vemos algunha imaxe, eso foi na primeira campaña onde estamos compañeros cos cascos azuis, foi na primeira campaña de Morteiras. Despois temos aquí este que é o chozo da Bruña, Burgozos. Aquí temos non sempre construíamos chozos, digamos, de propio, como no caso de Burgozos, que está construído inteiro. Ás veces pois aproveitaban estes abrigos ou estas entradas e facían pequenos muros diante. Un día moi máxico que tanto para Fran como para min foi a nosa revolución a nivel persoal e profesional, me atrevo a decir, porque era a primeira vez que íbamos a unha campaña de Sputnik Labrego. A min ese día, como eu estudo minas, me mandaron a mina de Wolfram, a min con Mario nos mandaron a mina de Wolfram. Ese día dividimos o equipo en dous. Fran foi a acompañar a un compañeiro, tiñamos unha referencia documental de un lugar que se chamaba Pala de Cabras. Pala de Cabras despois se fixo famoso a nivel, polo menos a nivel de Galiza. Creo que se coñeceu bastante porque intentando localizar ese chozo onde estamos excavando a compañera Carla e eu, ese era o chozo de Girón, que Girón era un guerrilleiro berciano bastante coñecido por toda a zona de Cabrera, que tuvo bastante relevancia a hora de formar a federación e todas estas cousas. Pois, buscando este chozo de Girón na Pala de Cabras, lle preguntamos a xente do pueblo: onde está a Pala de Cabras? A Pala de Cabras era un sitio onde levábamos o ganado, cando chovía nos metíamos ali a refugio. É un abrigo rocoso bastante impresionante, xa orográficamente impresionante, no cual no período estival, na primavera, cae unha cascada por diante. Fran, con moi bo criterio de arqueólogo, chegou ali e dixo: este sitio ten moi boa pinta para que poda haber pinturas rupestres. Vou a botar un ollo. Con bo ollo de arqueólogo, o primeiro que atopou foi un ídolo oculado, que neste momento é unha das pinturas máis importantes a nivel de... Isto trastocou completamente os plans de Sputnik Labrego, porque non entraba nos nosos plans meternos a estudar pinturas rupestres. Nos íbamos a estudar minas de Wolfram e de Rilla, e de repente nos vemos 11.000 anos atrás no tempo. Bueno, esta é a versión que contamos en público. Logo, si pagades uns viños, contámoslos a versión de verdade.
Bueno, isto supuso moitas, hubo pois aí que decía que non, que as pinturas as pintaron algúns guerrilleiros andaluces que o viran por Levante, chegaron a decir incluso que as pintáramos nós. Bueno, é a Universidade de Vigo precisamente que estuvo facendo análisis de todas os pigmentos e o orixe. Quero decir que ao final non é só ti chegas con unha idea na cabeza, pero te este vir adaptando ao que vai reclamando a xente, porque para eso é un proxecto en comunidade, non? Pasou, eu non estaba ainda no equipo, pero se non teño mal entendido, cando chegaron a primeira vez iban preguntando por Ciudad de la Selva e ninguén sabía o que era eso. Todo o mundo sabía que había chozos dos do monte, pero a denominación de Ciudad de la Selva non a coñecía ninguén. Hoxe en día todo o mundo na comarca coñece o que é Cidade da Selva. Conseguir resignificar un lugar así para mí xa é un éxito a nivel a nivel social, non? Logo pois pasaron este tipo de cousas, de que a xente que estaba no monte, había tanto xente de Asturias como do Bierzo, pero tamén había bastante poboación local que se botaran ao monte nos primeiros días despois do golpe de Estado por medo, non? Os que chamaban os fuxidos, os escapados, non eran guerrilleiros per se, porque non tiñan ao mellor unha conciencia política ou unha conciencia de exército, pero eran xente que, pois, por salvar a súa vida se tirou ao monte, non? Isto o vimos na construción de chozos como este da Bruña, no que veíamos aí algunhas cousas que non nos cadraban a nivel estructural e decíamos, pero isto que pinta aquí este pilar? Este pilar que pinta aquí? Cando logo, paseando polo pueblo, observamos que era un sistema tradicional de construir en casallo cando se facía un segundo piso. Era un pouco un sistema como para apoiar o... Sempre nos dixera o señor Fermín, que é outro dos nosos confidentes, sempre nos dixera que él se recordaba de neno de ver un chozo que tiña 2 pisos. Entón empezamos a barruntar un pouco que pola forma do derrubo, porque estaban esas pilastras e demais, posiblemente o chozo de 2 pisos fora este da Bruña. Entón vemos que hai como unha implicación, hai como esa tradición de construcción do local. Despois intentamos sempre que o equipo fora multidisciplinar, que viñera xente de todas as disciplinas, que se puderan aplicar novas tecnoloxías aos estudos que estábamos facendo. E isto que sería arqueoloxía dende a parte máis contemporánea, de arqueoloxía da paisaxe, de saber a través de programas e de softwares, pois como conectan visualmente este monte con este, pois pudimos mapear todas as estruturas que tiñamos atopadas, que non sempre eran de vivenda, a veces eran de vivenda, a veces eran de vixianza, a veces eran temos localizado incluso un chozo hospital, que era onde mandaban mellor os enfermos para que se curasen por si tiñan algunha cousa contagiosa ou... Entón, grazas a isto podemos un pouco facer este tipo de interpretacións de como se conectaban visualmente ou como a través das linternas, que é unha das cousas que atopamos con máis frecuencia, pois se facían señais de luz ou había como unha comunicación. Guerrilla ou pastores? Esta é unha pregunta porque no primeiro congreso que levamos a presentar isto, falaba unha persoa, tamén un académico, sobre a mina de Wolfram, e cando se deu a charla sobre o que estábamos facendo, o señor tivo a ben erguerse diante de un foro de casi 200 persoas e dicir que o que estábamos excavando eran chozos de pastores medievais, cando a materialidade que estábamos atopando pois se correspondía con materialidade do contexto da Guerra Civil, da Segunda Guerra Mundial, mesmo a balística, que logo comentara un pouco Mario. Entón, pois era un pouco como que a teoría dese señor que intentaba desacreditar o noso traballo pois se caía polo seu propio peso. E isto pois é o que nos daban as evidencias materiais da loita armada, que comentará a continuación Mario.
Claro, aí o que di a Laura é verdade. Realmente, unha das cousas, unha das luitas que sempre tivemos que ter no Español Labrego, no traballo que desenvolvimos en Valdeorras, é luitar contra o negacionismo, non? Igual que hoxe en día hai xente que di que a terra plana ou que tomar lexía é bo para evitar o coronavirus, non? Pois tivemos que dar evidencias e bastante fortes, porque había xente que negaba iso. O das unhas pinturas do Capolítico, que por certo, non sei se pode dicir, sí, non? O sea, medio oficial. Donde está Vale de Cabras, uns metros máis arriba, hai outro abrigo rochoso con máis especie de decir. Por sorte ou por desgracia, atopamos os dous conxuntos pictóricos do Capolítico millor conservados e maior tamaño de Galicia. Hai cinco nos topamos dous. O sea, creo que un dos grandes éxitos do Español Labrego tamén é iso, non? Pero, entón, igual que nos decían de que eso que pintáramos nós, que pintara fulanito aí cunha pintura, que en plan, a ver, señores, por favor, isto é imposible, tamén nos decían que os chozos, claro, cal é o problema? A veciñanza de ali de Casallo a estas estruturas, estes edificios, chamalle chabolos, chozos, pero tamén chama chabolos e chozos aos refuxios de pastores, aos refuxios que teñen feito cando facían excavacións alegais de Wolfram, é dicir, é unha estrutura, un chozo é unha estrutura, unha cabana, non? O sea, para entender. Entón, claro, que nos decían, claro, que eses chozos que estades excavando son chozos de pastores, des medievais. E eu, a ver, o jando máis grande que traballei que a miña vida foron jaliñas, pero ali meter 500 ovellas, como miramos, ao último gran rebaño que hai en Casallo, de casi 1000 cabezas entre ovellas e cabras, non meter 500, meter 50 ovellas en sitio onde están eses chozos é físicamente imposible, solo podes verlas en helicóptero, vale? O sea, é dicir, é un espacio, porque sí que temos al lado de conxuntos esta historia, ¿no? que contaba o señor Alfredo, de que ele estaba nun chozo de pastores, é dicir, un chozo ou un gran balado cas súas ovellas ou todas as ovellas da súa aldea, e despois tiveron que levarlo arriba, é dicir, tiveron que coller a man, levarlo, porque se non daba chegado a un chozo onde non hai un espacio para vender, non? Entón, claro, sempre a primeira publicación que fixemos xa, de feito, tivemos sorte que, ademais, nas dúas primeiras campañas de excavación arqueolóxica que fixemos, tivemos o 90% das evidencias materiais que vou contar aquí saliron esas dúas, é dicir, podemos calar a boca, literalmente, isto non sei de calar de boca se decían de que eso non eran campamentos da Federación de Guerrilla. Por que isto é importante dicirlo? Isto se chama Cidade da Selva porque a propia xente que fundou a Federación de Guerrillas de León Galicia ali chamoulle Cidade da Selva porque para eles era unha cidade, porque hai moitísimos puntos, non? O da selva é pola dificultade física, non? E é importante, bueno, que a Federación, isto a Cidade da Selva é produto dunha organización armada que era a Federación de Guerrillas, non? E temos algunhas imaxes, non? Estas son imaxes propias da Federación, despois temos imaxes a posteriori de algunhas agrupacións, de algúns guerrilleiros, non? Que durante a época da Federación, incluso máis adiante, non? Pero aquí o importante, sobre todo que o vemos, a ver, que non somos fundamentalmente arqueólogos, tamén temos que traballar ca documentación, non? E nestes casos as fotografías tampouco como a arqueoloxía non minten, é o que hai na fotografía representada, non? Inda que unha fotografía eles queren representar unhas cousas. E aquí se representan varias cousas interesantes. As dúas primeiras son fotografías que se entenden que son do Congreso Fundacional da Federación en Ferradillo, pero si vos fixades as catro imaxes, todos destes grupos de homes están uniformados, os pantalóns son oscuros, todos levan unha camisa que aí parece blanca e tal, pero despois son todos camisas kaki, como era que era a cor dos uniformes da época, do uniforme do 1926, modelo 1926 do exército español, que despois, durante a guerra varía, non nos dous bandos, pero era a cor
estándar. Vemos que todos levan correaxes, non? Neste caso, identifícanse moi ben, que despois os veremos correaxes de tipo militar, bueno, volveremos sobre isto, non? E todos van armados, é dicir, aquí estas fotografías non son unha foto de 4 amigos, vamos a sacarnos unha foto para mandarle a miña prima que está en Buenos Aires, non? Estas fotos están representando, somos un exército, somos unha federación, temos unha organización militar, unha organización armada, non? E aquí, ainda que pareza mal aquí a xente que traballa en documentación, a documentación minte, e a Guardia Civil minte máis, pero estes informes da Guardia Civil e do Exército son bastante detallados, porque sobre todo ao principio, estes son do 41, do 42, 43, sempre que tiñamos primeros intercambios, bueno, que tiñan combates, non? Temos a sorte de que hai algúns informes onde o oficial que o redacta é bastante exhaustivo, non? Por exemplo, bueno, aquí rapidamente quería falar, por exemplo, este documento é un dos máis interesantes, son 3 páxinas, describe perfectamente a indumentaria, caen tres guerrilleiros e describen perfectamente o armamento, a vestimenta, os obxetos que levan, non? Pois, un cargador de repuesto, bueno, dicha arma, funda para arma de cuero, correaje por avellana, o correaje militar de dotación do exército español dende o 1900 pouco, é un correaje que se chama tipo Carniago, que, bueno, Carniago era o señor que o inventou, e era color avellana. Despois da guerra empeza a ser negro, de feito non sei se algúns que están aquí presentes lle tocou facer a mí cara e ainda non sei se algún lle tocaría incluso facer a mí meses correajes de coiro ou ao mellor no vestido de bonito, por así dicirlo, non? Ainda se conservaron ata os 70 e 80. Bueno, correaje por avellana, composto de cinturón dos tirantes, 3 fundas de cargador, o sea, isto é tal cual o correaje carniado, un morral de cuero, unha linterna eléctrica, unha navalla de afeitar, unha brocha de afeitar, un espejo pequeño, bueno, máis cousas, non? Van contando. Isto é moi interesante porque si o pensamos, unha das non traemos iso, pero en todos os chozos que excavamos na cidade da Selva apareceu, bueno, todos non, no 90% dos que excavamos apareceu unha pila de linterna ou unha linterna inteira, é dicir, evidentemente se vendo no monte necesitas non hai luz eléctrica, entón, bueno, pero tamén unha cousa que nos pareceu interesantísima, atopamos cepillos de dente, non, pasta dentífica, atopamos espelliños, atopamos unha tesoiriña da que poderíamos ter na casa para cortar as uñas. É dicir, isto que nos di non estaban de vacacións, evidentemente, pero un exército é unha organización armada é tan débil como o máis débil dos seus combatentes. Se os combatentes estaban ben alimentados, que tamén temos moitísima evidencia de alimentación do que tiñan, non? Se estaban sanos, é dicir, e a higiene é unha necesidade para que un corpo para que un corpo humano estea funcional, a partir de aí só necesitas armas para combatir, non? Entón, bueno, decir, hai un pouco o que tamén a través da documentación vamos a vendo, e o que vamos vendo é que sempre aparecen fusiles, aparecen pistolas, bueno, a dotación típica que tiñamos os combatentes nesa época, non? Aquí un pouco que vos comentaba, non? Vamos a empezar dende o básico tamén, moitísimas evidencias de calzado, de botas, eso que vedes aí arriba, esas pequenas fibeliñas, poden ser de calquer cousa, pero se nos poñemos como se chama, un pouco inventivos, son pezas que aparecerían nesta zona dos correaxes, non? É dicir, claro, o coiro evidentemente desapareceu. E esta é a linterna, que, bueno, como vedes, unha linterna que está casi inteira, as súas dúas pilas, etc. Isto que o que me refería antes. Bueno, estos son unhas pezas que son orixinais, son de un compañero noso, bueno, que se dedica á recreación histórica da Guerra Civil, entón son todo pezas orixinais da época que las ten conservadas, non? E como vedes, todo eso que vedes aí está aquí presente. Temos o que vos decía, os 3 tirantes cos castres cartucheiras e o correaxe tipo carniago,
que serían estes que vedes aquí, con esa fibela para arma de infantería republicana. Este tipo de correaxe podría ser que é chamase cinto Sam Brown, ben de orixe inglesa, e en orixe era para levar oficiais, para levar a arma corta e o sable, pero bueno, despois vaise utilizando por un cinturón basicamente para cargar cousas, non? E o que vedes aí é un mosquetón Oviedo, modelo do 1916, que se creo que dos anos 30, que era arma de dotación do exército español e despois, bueno, evidentemente dos dous bandos durante a Guerra Civil. Todos, sistema Mauser. Mauser é unha empresa alemana que vende un modelo que é o 1898 92, perdón, é o primer mosquetón español. Despois, bueno, na fábrica do Oviedo faise a partir da década dos 10 e despois a partir da década dos 40 é o modelo Coruña, que se fai na fábrica da Masa de Coruña. Pero o que vedes aquí é que os 5 combatentes todos levan arma larga e seguramente son variantes dese mosquetón, non? Por qué? Porque o mosquetón Mauser é a arma de dotación tamén do exército alemán e variantes desa, o exército polaco, o exército checo, a metade dos exércitos de Europa, basicamente, menos italianos, franceses e ingleses que teñen os seus propios fusiles, o resto, máis ou menos, usan variantes dese Mauser, non? E o que fomos atopando é estado de procedencia das vaíñas de fusil. É dicir, atopamos, non sei, casi unha trintena, 40 ou así de evidencias de vaíñas de fusil, e o que fixemos foi un estudio. Claro, todas estas o que teñen é que están marcadas. Hai xente que son máis friki que nos, que vive onde ven cada vaina, ¿no? cada sello. Entón, claro, por exemplo, temos dentro neste estudo, ¿no? 7 vaíñas de fusil que veñen da República de Checoslovaquia. Checoslovaquia é a fábrica de armas de Europa dende os anos 10 ata casi ata posguerra, basicamente, non? Entón, bueno, e hai unha gran partida de armas de Mauser que veñen para a República. A República, despois do alzamento, compra moitísimo Mauser en Checoslovaquia, etc. Casi igual que en Checoslovaquia, alemanas. O sea, estamos falando, estos son contextos do ano 46-47, vale? O sea, que o abandono do ano 46, perdón, ¿no? Sí. Entón, tamén, evidentemente, munición proveniente de Alemanha, ¿no? Evidentemente sabemos que o apoio que tivo o fascismo por parte da Alemanha nazi, ¿no? Bueno, despois cousas máis curiosas, como pode ser, o Reino de Grecia, que é un tal, evidentemente, producións de Mauser do Estado español e unha vaina que además apareceu no chozo que mirábamos antes do Teixedal, procedente dos Estados Unidos mexicanos. Bueno, como ben sabedes, os Estados Unidos mexicanos envían unha partida de armas en apoio á República. Entón, é como moi singular que nos aparece aí pola seguinte historia. Outra das cousas que fomos atopando foron memorias de guerrilleiros que estiveron na guerrilla, que foron escribíndoas, e de repente nos apareceu un paisano en plan de, mira, esto de unha señora e é para vos. E era non sei quantos folios son, as memorias de un dos guerrilleiros escritas, non? E despois hai outras publicadas, e esta anécdota ven con un señor que lle chamamos Malvarisco, que era o traficante de armas da guerrilla, non? Era como eles desde fora definese como traficante de armas, pero nós entendemos que é o encargado de aprovisionamento militar da guerrilla. É dicir, un señor que collía uns burros, salía de Casallo, íbase a Portugal, iba non sei onde, e el tiña contactos. E no libro vai dicindo, eu iba a casa cuartel da Guardia Civil, tiraba os billetes encima da mesa e os guardias civiles me vendían a munición, non? Pero hai unha das fotos que fala de a veces había un guerrillero moi alto, non sei que, tal, e que tiña un mosquetón mexicano. E esa noite dormimos no Teixedal. Buah.
sea, que cando nos apareceu esa vaina de México, foi como, bueno, esto non pode ser, non? Pero bueno, aquí realmente podemos decir que a arqueoloxía casi está dando ya razón a este señor, non? Bueno, e despois máis cartuchos elegibles, tal, orixe en cambio, no calibre curto, é dicir, en arma curta, que sería pistola ou subfusil, casi toda a procedencia de fábricas do Estado español, exceptuando estas dúas de Bélxica, que son, non o atoparei agora, son esas, que aparecen como donación, que son dúas, un calibre moi específico dun arma que volveremos a agora. Bueno, evidentemente, tamén moitísimo cartuchería semimetálica, é dicir, cartuchos de escopeta. Temos que entender que a guerrilla, en la que foi unha organización militar, e nas fotos eles entenden aparecer como unha organización militar, armar a certo número de persoas é complicado. E igual que hoxe en día no Val de Casallo hai un número de escopetas que seguramente superior ao número de habitantes, nos anos 40 sería igual, é dicir, entón unha forma de que a xente se botara ao monte, o armamento máis fácil de atopar eran escopetas. De feito, temos documentadas de que entraban en casas e roubaban escopetas porque necesitaban armamento, non? Isto é o que falamos de, bueno, así rapidamente, non? Xa para non aburrir moito, un pouco ao armamento, non? Que tería a guerrilla. Tivemos a sorte ou a desgracia de só atopar un arma completa en contexto arqueolóxico, que este revólver é un revólver copia dun Smith & Wesson americano que se facía nos anos 20 na zona de Euskadi en Eibar, que, como ben sabedes, a cidade de Armera, non? Ali eran os chinos da época, compraban un arma boa e intentaban copiar entre as diferentes fábricas, non? E chegou a tal punto de que estes revólveres son coñecidos como Onan. Onan en euskera significa bo. É dicir, este é o revólver bo que vendían os de Eibar. Bueno, desta mesma época, durante a Primeira Guerra Mundial, mandan non sei cuántos revólveres ao exército inglés e os ingleses devolven dicindo de que teñen moi mala calidade, non? Entón, non sei se ese bo, claro, esa denominación de bo así que aparece nos anos 20, 30, entón, bueno, supoño que é unha marca comercial para intentar superar como ese fracaso, non? Bueno, este é o único revólver que temos, pero despois o que temos é munición de todas estas armas. Esa de arriba é a Astra 400, tamén coñecida como Puro, era arma de dotación das forzas armadas españolas, tanto exército como Guardia Civil, etc. ¿no? Bueno, nove largo español mítico. Estes subfusiles, bueno, estes dos de arriba é o MP-18 de Vixe Alemán, que despois durante MP-28, o sea, MP-18 que é do 1918, a versión do 1928, despois durante a guerra na zona republicana é coñecido como Naranjero, porque hai unha produción, se supón, en Valencia, por eso chaman Naranjero, inda que as malas linguas din que como o pulatín era laranxa, entonces chaman Naranjero, que é unha copia non autorizada, non unha copia de guerra. Si coñecedes a figura de Durruti, sabedes que el morre por un tiro da súa propia arma, pois foi con unha destas armas que se supón que se lle cae ao chan e se lle dispara e o mata, non? Bueno, este é un modelo de subfusil que funciona no País Vasco que este aparece noutra fotografía, pero esta arma que leva este guerrilleiro se parece moito a ese tipo de fusil, a estes fusiles que o cargador vai por lateral. Esa arma de aí, a do medio que me falta, e para os frikis de verdade, que mirachedes Star Wars, é a arma de Han Solo. Non sei se vos dades de conta. Bueno, cando fan a peli de Star Wars, o George Lucas quería un arma específica para Han Solo e o que collen é ese tipo de arma que é unha pistola metralladora moi de moda a finais do século XIX, é dicir, unha pistola automática, bueno, empezase a ser semiautomática, despois automática, o último combatente guerrilleiro que cae en combate, que é o piloto. Si imaginades unha foto do piloto, aparece fotografiado cunha desas armas, non? Os dos cartuchos que vos decían que eran de Bélxica,
son de ese arma porque, bueno, esa arma é de FN, de Fábrica Nacional de Gestal, non? Que é belga. E isto xa é a comida, non é? Materialidade. Sí, bueno, estamos vendo varias cuestións da materialidade da guerrilla, pero, a ver, da guerrilla hai moitas memorias de guerrilleiros, hai moitos libros basados sobre todo na documentación histórica, e tamén o proxecto o que quere demostrar é as condicións, o sea, os vimos chozos que teñen 2 pisos, non simplemente porque, oye, sea un monumental un chozo, porque sea singular, sino que eso implica un gran esforzo de traballo, non? É dicir, calquera que este nas montañas, si considera que é un posto de vanguardia e un posto estable onde ten que facer operacións e demais, vai a construir un cómodo campamento, como eles o denominaron. Entón, bueno, temos ese esforzo. Pero despois tamén temos os detalles máis mundanos, que moitas veces a historia non nos conta. Estamos acostumados a historias de golpes, de acción, de retaguardias, de mortes e demais, pero que durante as excavacións pois, atopamos, por exemplo, a niebina, que é o precedente da nivea. É dicir, temos unha crema de mans, unha crema hidratante, que é a maneira, a arqueoloxía que nos permite chegar aos detalles máis concretos, máis particulares da guerrilla, tanto como, por exemplo, na niebina ou o protector estomacal Saín de Carlos para curarse, que son estes vídeos que temos aquí, para destas fracturas e festas que tamén sabemos que se facían ali, grandes calderetas de corzo, de xabaril, atopamos todos eses osos dos refugallos da guerrilla, fixemos as analíticas a través de estudosos de fauna e demais, entón, a través desta arqueoloxía chegamos aos detalles que de outra maneira sempre quedan nun segundo plano, non? Chegar aos detalles, a eses lugares un poquinho máis escuros, ou máis recónditos da historia, como eran tamén a nosa vontade inicial as sociedades labreiras, non? E tamén, con este proxecto, chegamos moito a memoria histórica e a fechar referidas, que é o que pretendemos. E aquí vos paso con Laura, que conheceu en persona a Cati, onde tivemos o prazer, e vos conta esta experiencia. Emocionais de Sputnik Labrego, chamaron así, porque Cati Álvarez Valle é unha artista belga de orixe valdeorrés e cabreirés. Ela coñeceu o proxecto de Sputnik Labrego por redes e a través do proxecto se puso en contacto e chegou a nós un verán ca intención de visitar un chozo que a ela le fararon onde estaba o seu avó, o bailarín. Que pasa en Casallo que o bailarín era unha persoa das que estaban no monte, pero era do pobo, entón é como unha destas figuras míticas que co paso dos anos acaban converténdose en lenda, non? Entón, Cati veu con nos de excursión, a levamos ao Teixedal e dixemos este o chozo que lle chaman do bailarín. Un pouco en base aos nosos traballos, organizou fai agora 3 anos unha mostra artística na cidade de Liege, a que fomos convidados a participar. Eu tive o inmenso placer de estar ali con ela e acompañarla na inauguración, na exposición da exposición. O que fixo Cati foi un pouco coller os nosos resultados das investigacións, todas estas fotografías que estábamos amosando, que son fotografías técnicas, fotografías podemos chamar de corte académico, de corte para documentar, non? Arqueolóxicamente, o que fixo foi darles unha visión artística dende a súa historia, que é unha historia moi dura a nivel familiar, porque o caso do bailarín é un caso moi particular, no que estuvo moito tempo perseguido, non o conseguían capturar, entón o sistema era reprimir a súa familia, especialmente as mulleres da familia do bailarín son represaliadas e torturadas de maneira voraz. Ela crea esta obra de arte, esta exposición artística a que lle chama El Baile. Un pouco, pois esta obra estaba disposta en un piso, a galería artística era un piso, entón digamos que cada habitación pois contaba unha cousa. Digamos que había unha habitación principal onde Cati colocou unha fotografía de unha boda en Casallo e a partir desa fotografía na que aparecían varias persoas, ela pois foi identificando, pois este tal, este cual.
grazas a esta exposición chegaron familiares de Caci que tamén eran emigrados a Bélxica. Para a nosa sorpresa, un deles nos di: eu teño un libro dun guerrilleiro en casa, se queredes podedes vir e vos lo enseño. Concertamos unha cita con este señor, con Marcelino, e fomos ali á casa de Marcelino, un señor tamén de Casallo, emigrado a Liés. Nos contou que cando xa estaba nos últimos momentos que a guerrilla se veía en peligro e que sabían que tiñan que abandonar a cidade da Selva, se achegan ao barrio de Rumiña, que digamos que é un barrio de Casallo, pero que está como máis aillado do que o resto do povo, como máis cercano ao monte, polo tanto máis accesible para a xente que estaba no monte. Este libro era un libro dos que se publicaran na época da República sobre cultura xeral. E con este libro aprendían a ler na cidade da Selva, algunos que non sabían ler, ou adquirían coñecemento de cultura xeral. Entón, el considera que cargar con ese libro na fuxida é un pouco absurdo e decide entregarlo en este caso, a nai de Marcelino, e o libro estaba asignado con nome do guerrilleiro, que agora non me recordo quen era. Bueno, basta que me quera acordar, pero non o recordo. Non é tampouco o dato máis relevante, senón o feito, non? De que este señor chegara ali e a unha das señoras pois, que se portaban ben con eles, lle dá este libro e lle di se pode servir para que alguén no povo aprenda a ler, cousa pois que denotaba tamén pois ese allamento que había en Casallo naquela época, a falta de medios e de acceso á educación, ese contexto rural tan aillado que vivían pois prácticamente. Francisco Elvira, un dos fundadores, un dos que firman os primeiros estatutos da Federación de Guerrillas. Era Francisco Elvira, pois este libro non só tiña como peculiaridade a firma de Francisco Elvira, senón que o párroco de Casallo en aquel momento collera este libro, lle pasara o selo da censura, porque o libro estaba censurado ca data de 1947 ou 48, censurado polo cura, pero o cura dixo que pode pasar, porque aprendan a ler. Entón, lle puso o sello de censurado e lle volveu a entregar. Este libro pois acabou en Liés e o tiña este señor como un dos maiores tesouros, pois é como estas cousas do círculo máxico que para min é Espúndil Labrego, que nos pasan este tipo de cousas. E a exposición, a exhibición en sí, pois foi unha cousa tamén para poñer a nivel internacional isto en coñecemento, porque a xente quedaba alucinada con que en España houbera esta resistencia e non se coñecera a nivel europeo, non? Logo, para terminar con esta foto, pois simplemente incidir sobre a nosa intención dende o principio de que este proxecto fora un proxecto en comunidade, na que a comunidade de Casallo formara parte do equipo, pois igual que o resto, aquí somos todos iguais. E nada, pois aquí temos ao noso Francisco apodado por noso bailarín, antes de que chegara Cati a nosas vidas. Nos apodamos a Francisco como o bailarín, o noso bailarín. Hai un capítulo moi interesante no libro que podedes ler sobre todas estas persoas que a día de hoxe pois en Casallo están completamente implicadas co proxecto e que son pois parte da nosa guerrilla actual. E nada, pois queríamos despedirnos con esta foto dende a Bruña, dende os campamentos da Bruña, feita por Mario Pereiro pola cámara, moi ben colocada. Pois simplemente tamén pois para que vos fagades unha idea do que era o entorno, o contexto, casi sempre os chozos ubicados ao lados de saltos de auga, un pouco para utilizar a auga como camuflaxe do ruido dos animais que tiñan, porque criaban animais, e todo isto son indicios que temos atopados arqueolóxicamente. E nada, pois nos despedimos con esta foto tan especial e deixamos creo que temos tempo para se alguén quere comentar algo, pequeña tertulia, debate, alguna pregunta, estamos encantados. Moitas grazas polas vossas intervencións. Como dixeron, temos uns minutiños de
preguntas, eu quería abrir o debate cunha cousa que igual meto a pata, porque eu lembrome de chegar a Casallo, facendo máster, facendo as prácticas, todavía me lembro do Bar de María, cas fotos dos materiais que sacarades dos chozos, entre eles do revólver oxidado. Eso sorprenderme moito porque dende a academia normalmente non é tan habitual ese nivel de transferencia e de implicación cas comunidades locais que te fagan tanto caso, non? Que de repente no Bar do Pobo que va todo o mundo teñan máis fotos dos materiais que eu fago máis prehistoria bonitos non son. Entón, preguntarvos por que obxecto foi para vos non sei, sorprendente encontrar nos chozos e que creo que, despois do revólver ninguén poderá decir máis os chozos dos pastores e que un dos obxectos que non vin na charla que eu igual me imaginei, porque xa fai moito disto, era un bote de penicilina que claro, a mí facíame pensar, esta xente está vellada, pero non tanto, porque para que un bote de penicilina chegue nestas cronoloxías o monte, unha rede se teñe que ter. Derivado disto, tamén quería... derivado disto tamén quería falar un pouco como non só dos guerrilleiros, senón tamén das redes que fixeron posible o mantemento destas persoas no monte, non? Que ao final que o señor Alfredo aí un pouco obrigado e invitado a comer por esas dous mulleres que estaban nos chozos, quería tamén que falades un pouco de isto, da presenza femenina nos montes. Por alusiones, con permiso dos meus compañeiros, me disculpo tamén porque eu son unha das autoras do capítulo de mulleres e non fixen alusión ao tema durante a charla, entón te agradezo, María, que o saques a colación. Efectivamente, unha das partes máis importantes para o desarrollo da guerrilla foi a rede de enlaces, e a rede de enlaces estaba fundamentalmente formada por mulleres do entorno rural. Sempre isto é moi importante remarcarlo porque o entorno doméstico ao que estaba relegada a muller a principios do século XX non é igual o espazo doméstico na cidade que o espazo doméstico no rural, non? O espazo doméstico no rural vai moitísimo máis alá da casa. Teñamos en conta que era xente que vivía da ganadería, que vivía do pastoreo e da supervivencia do que lle proporcionaban os montes, entón eran xente que habitaban esos espazos e habitaban todos eses lugares. Digamos que o entorno doméstico non era só a casa, senón toda a paisaxe que compoñía a contorna dos povos. Isto permitiu que todas estas persoas, en su maioría mulleres, tiveran un coñecemento do terreo que proporcionara que esta rede de enlaces fora unha cousa bastante tangible, non? Con respecto ao bote da penicilina e o capítulo de mulleres tedes que verlo porque está escrito pola nosa compañera Laia, que é antropóloga do equipo, por Celtia, que é experta en arqueoloxía de xénero, por min, que son historiadora non de xénero, pero en este caso teño que decir que aprendí moitísimo. Cando nos pensamos que sabemos todo, entras a escribir e reflexionas todavía máis sobre aquilo que pensabas que xa sabías e te das conta que non sabías nada. Eu neste caso aprendí moitísimo das miñas compañeiras, foi moi bonito facer este capítulo conxunto, non? Sobre as redes, efectivamente estamos falando dun contexto de Segunda Guerra Mundial. Teñamos en conta que mentras a guerrilla estaba ubicada nese valle, sobre ese mapa que nos amosaba antes Fran, a guerrilla estaba ubicada fundamentalmente en dous vales,
pero 2 vales máis alá estaba a mina de Wolfram dominada polos nazis. Entón hai unha convivencia, digamos que hai un escenario de Segunda Guerra Mundial completamente aceptado a nivel da comunidade, non? As relaciones internacionais, pois efectivamente, ata que chegou un momento no que pois, se esperaba un apoio internacional que nunca chegou, sí que hubo esas redes que proporcionaban o contrabando de Wolfram, que proporcionaban a chegada de produtos como a penicilina, que se empeza a comercializar nos anos 30, 40, pois en Casallo chega ali ao medio do monte pois este bote de penicilina, incluso alguna mediciña temos atopada, temos atopado tamén un bote de Juanolas, me parece que era bueno, algo parecido a Juanolas, que eran tipo pastillas para Juanolas, sí, non? Pois todo este tipo de produtos nos falan de que efectivamente pois había un acceso ás cidades e había un acceso a cousas que neses povos non se podían conseguir, non? Neste caso, o tema da penicilina, o noso compañeiro Alejandro Rodríguez o relaciona moito pois co unha persoa que lle chamaban o inglés, que era Alexander Sten, que se supón que era un espía inglés que facilitaba un pouco pois material, armas, suministro a esta organización. A peza para mí máis importante. O documento no teu caso. Bueno, a ver, a primeira cousa que eu escavei con Sputnik foi Bruña 4 e foi o día que apareceu o revólver. Entón, eso foi un momento de explosión que era a segunda campaña ou terceira. Bueno, era a primeira arma que aparecía, pois foi unha locura, porque parecía que atopáramos a tumba de Tutankamón ou alguna cousa así, digamos, a nivel arqueolóxico super relevante, pero me quedo quizás máis cas cousas cotiás, como pois unha pluma de escribir ou unha pipa de fumar ou as cousas que che falan da vida cotiá da xente e que che falan de que non era un lugar de paso, que era un lugar de estar. Nunha esquina dun campamento, dun chozo, atopamos 100, 80, 120 fragmentos de osos de ovellas super machacados. E un oco especialista en fauna, que chamamos o cordobés, porque lle gusta, de Córdoba, lle gusta o corzo, decía, pero non entendo, bueno, con acento cordobés, evidentemente, que non vou imitar, porque non sei facelo, non entendía por que estaban tan machacados os restos de ovella. E un día que fomos a casa do señor Alfredo, es que hai que dicirlo, tamén volvendo á referencia das mulleres, o señor Alfredo evidentemente estaba casado, unha señora que lle chaman Sidra, que eu intentei por aquí de borrastiva que me contara cousas, porque é da mesma idade co señor Alfredo, pero ela nunca me contou nada da guerrilla. En cambio, sí que me contou como facían alá, como facían as mandas, regalou uns calcetins feitos por ela das súas ovellas, é dicir, bueno, e nos fixo de cenar, Sidra, e era unha caldeirada de cabra, unha de ovella. A receta é de ovella velha. Cando as ovellas estaban vellas, o que facían era machacaban, ponían en cachiños, metíanos nunhas botas estas de unha tartera de barro, metían no forno, 3 horas despois salían as comidas e iso quedaba someros. E entón nos estábamos ali, bueno, escuitando o señor Alfredo contar as súas historias de, bueno, aí xa estábamos falando de calquer cousa, non? E de repente o corzolés, despois de todo o plato cheo de restos da comida, despois de 5 botellas de viño, di: hostia, isto era o que estaba estudando, porque xusto ese día estaba traballando con esta. É dicir, atopamos de feito, despois, cando foi a inauguración do Eco dos Teixos, o prato especial foi a última cena do guerrilleiro, chamaronlle, que era unha caldeirada de ovellas. O mellor non é a peza máis espectacular, pero a min é a que máis me fixo, unha das cousas que me fixo ligarme con eso, non? Sabemos o último que comeron e eu comí o último que comeron. Bueno, eu rapidamente, porque queríamos abrir un turno de participación e de debate. Para min, unha das pezas é a lanterna. Claro, si estamos moi acostumados a ver lanternas en todos lados e a ver pilas e
máis, pero nos anos 30, nos anos 40, a ver quen tiña no país unha lanterna, non? E aparte que é unha peza excepcional que podemos incluso restaurar, tamén é algo a nivel patrimonial importante, non? Coller un restaurador, un técnico especialista en restauración e, oiga, restauranos unha peza dos anos 40 que é un amasixo de óxido e de ferro, pero que tamén nos fala da visión e da comunicación. Sabemos que se comunicaban con lanternas, pero o que non comentamos antes é que a Cidade da Selva, a primeira foto que puxemos na presentación, que se ve Cidade da Selva, que está daqui, esta foto está sacada de Casallo. É dicir, o dominio visual en Casallo había cuartel da Guardia Civil, en Soutadoiro, que é unha aldea do lado, tamén toda a Cidade da Selva estaba rodeada por cuartéis da Guardia Civil e se vían mutuamente guerrilleros da Guardia Civil e Guardia Civil a guerrilla. Miguel Montes colocou as linternas que se encenden por fototrampeo, por movimento polas noites, que hagan con luz solar, e pola noite se encenden as lanternas nos campamentos da guerrilla. E nos vemos as lanternas hoxe en día e dicimos, mira o que verían na noite de Casallo nos anos 40 a Garda Civil. E a Garda Civil, cando facía unha patrulla, en moitas ocasións pegaba un tiro ao aire, porque a Garda Civil, os números que estaban en Casallo, non lles interesaba para nada atoparse coa guerrilla, nin a guerrilla con eles. Entón, cos números que estaban na zona, pois había algo de actuación en comandita e as partidas que acabaron coa guerrilla foron partidas específicas, montadas dende a comandancia do barco, dende o Bierzo e demás, xa con moitísimos efectivos, e hai que tamén poner valor a táctica da guerrilla, a técnica, porque a veces había escaramuzas con 30 guardias civis perseguindo a 3 guerrilleiros e eses guerrilleiros conseguían fuxir, non? Sin pérdidas e incluso causando baixas, non? E iso choca, porque tamén na villa de Valborraz había un cuartel, pois non sei cantos efectivos había, 30 guardias civiles, porque había destacamento penal, había presos políticos na mina de Valborraz. E entón, como pode ser que isto sexa a historia de dúas cidades, Cidade da Selva e Cidade dos Alemáns, non? Pois claro, camiñando os montes de Casallo, unha persona nun paso, un fusil, que pecha un bar inteiro e xa pode haber un batallón inteiro de guardas civiles que é imposible de ir a por él, non? Entón, esas son un poquinho as pezas e abrimos turno de preguntas que nos queda un poquinho de tempo. Eu quería preguntarvos o ano en que realmente remata pilla o último guerrilleiro e se acaba isto. Vale, ahora sí. A Federación fundase no 41, a finales do 41, o último ataque militar organizado por la Guardia Civil que destrue, que fai que se inicie o proceso de abandono da Cidade da Selva é o 29 de xuño de 1946, que de feito estamos excavando un chozo ese día e temos unha publicación moi bonita nas nosas redes sociais. Pero eso non significa que a guerrilla, que hai grandes problemas políticos que o mellor tedes que ler este libro e outra federación, e non é por tal, pero é moi rápido por explicar, pero por exemplo nos 50, 51, 52 hai unha historia na mina de Valborraz que é 1, 2, 3, dos vales, como decíamos, aí ao lado, no que chegan os guerrilleiros a taberna da mina e obliga a todo o proletariado que está ali traballando a cantar internacional. É dicir, nos 50 e tantos, nos 50 poucos, ainda había guerrilla nos montes de Casallo. O último guerrilleiro vivo que é Kiko, el entrou na guerrilla despois do ataque do 46, non? Entón, a partir dos 50 cando evidentemente a guerrilla, a estrategia militar da guerrilla deixa de sentido porque eles estaban esperando que os aliados durante a Segunda Guerra Mundial atacaran toda esta historia, non? Que podedes ler aí o libro, pero o último guerrilleiro que vos dicía que cae en combate o piloto e cae no 64 en Belesán. 65. Bueno, pero bueno, entonces más. Creo que... Bueno, moitas gracias, en principio, por contarse desde aquí. E, bueno, eran dúas cuestiones, non? Como de pastores, o chozos de pastores ou na guerrilla, non?
A pregunta é, non poderían ser usadas dúas veces? Eu digo por unha cousa, eu coñezo a zona, non? A coñezo desde os anos 60, desde os anos 68, non? E cando iba ali, eu non era moito máis nova que agora, por suposto, con meu pai, e unha vez que pasamos Casallo, a entrada de Casallo, pois estaba unha zona que se chama Chou da Veiga, onde estaba a Vermella de San Xil, e había unha zona para toda a canteira de aí, todo eso estaba cheo de chozos. E en esos chozos estaban os pastores, non? Os pastores que viñan, pois, moitos de Extremadura, non sei onde, que parábamos a deixarles comida, pero os que se metían nos chozos eran eles. Todo o rebaño quedaba fora, a veces un medio redil, ou tiñan uns cans impresionantes que estaban ali, pois, cuidando, tal, se tiraban ali, pois, prácticamente todo o inverno nas condiciones que era algo alucinante, porque casi non se entendía ni como falaban, ni ter incluso unha fala especial ou algo así, non? Eso por un lado. E dous, outro era porque co tema das mulleres aí, non? Aurora Marco creo que foi a entrevistar a estas mulleres de Solebucín, non? Que estas sí estiveron na guerrilla, en concreto, non solamente foron rede de apoio, non? Sino que elas estiveron aí, non? Que unha delas morreu aí relativamente pouco, creo que está no libro de Aurora Marco e neste de uno dos Burriaranes, non? Aí cheve, non? Así, non sei, eu estive con vos ali o día que foi a cultura galega, ali por eso. Nada, eran esas dúas cousas, non? Si es que non podía haber unha doble utilización, non? Dos chozos, pero como o lugar onde estaban os pastores, eu non poño, por suposto, nada en cuestión que estás dicindo aquí. Vale, gracias. Por empezar polo final, nos temos documentadas que podamos confirmar a nivel de historiadores ou de científicos, como verades, podemos confirmar que hubo 8 señoras, 8 mulleres que estiveron nos chozos da cidade da Selva. Pudo haber máis. Estas 8 as temos confirmadas porque aparecen nas causas, nos procesos militares. Aparece a súa presencia. Temos incluso fotografías de mulleres armadas. Chelo, no documental da Isla de Chelo conta que ela sempre levaba arma que sen embargo a súa irmá non a quería. Pero, pois, Chelo sempre conta que ela sempre levaba un arma pequeniña. Nos temos documentadas 8. Moitas veces estas mulleres eran enlaces que, por presiones ou por medos, acababan no monte pola súa propia seguridade. Pero é certo que os estatutos da Federación non deixaban de ser uns estatutos feitos por homes, nos que se contemplaba que cando unhas destas mulleres que eran enlaces estiveran en peligro, eles non as querían no monte. O que facían era facilitar a través das caixas de socorro que tiñan ou a través das redes de enlaces, facilitaban a saída destas mulleres hacia cidades grandes como podían ser Barcelona, Madrid, ou así iban incluso movendo e se podían sacaban ao exilio. Pero non podemos esquecer pois, que estamos falando de unha sociedade moito máis patriarcal, moito máis dominada polos homes da que temos agora, e non querían, eles non querían que houbera mulleres nos homes. Hai unha cousa moi significativa que tratamos no capítulo, que é como chegan a impoñer, digamos, un castigo para esos homes da Federación que están violando mulleres. Se chegan a tomar unha medida sobre isto é porque era unha práctica habitual. Entón, pois, hubo mulleres que a min me encantaría como muller que o exército da Federación estivera integrado por fundamentalmente mulleres, pois sería unha fantasía moi bonita, pero non era así. Pois, nos temos que contar o que temos. E si, houve mulleres, pero non houve tantas como homes. E cal era a función das mulleres? No monte, isto conta Chelo moi ben, facían o mesmo. Cociñaban tamén os homes, cociñaban as mulleres, proporcionaban alimento, cosían, pero cosían tamén os homes. Quero dicir, hubo alguna, cando encontramos o bote de Nievina, hubo algúns compañeiras, logo isto levamos a debate e decidimos pois, que era un pouco absurdo pensar que o feito de que o bote de Nievina, a publicidade estivera asociado a mulleres, tiña que estar directamente relacionado coa presenza de mulleres na cidade da Selva. Pudo ser unha muller que lle dera un home para que
ou pudo ser que unha muller o transportara ali, poden ser as dos cousas, pero non podemos dar por feito cousas que non temos maneira de confirmar. O que sí podemos confirmar é que 8 mulleres pasaron por ali en algún momento. De eso sí, temos os nomes, entre elas estaban estas dous hermanas Chelo e Toña, de Soblecín, que son ao seu tempo estas que levan ao señor Alfredo a merendar. Bueno, pois, sobre a pregunta dos chozos de pastores, queredes responder os arqueólogos? A ver, aquí estamos resumindo muitísimo, vale? O sea, quedan capítulos, quedan muchísimas cuestiones por tratar, etc. A cuestión de si eran chozos de pastores ou non, a guerrilla non é o mismo nos anos 30, non é o mismo nos anos 40 ni nos 50. Entón, estos los solucionamos por tipología, que o que aplicamos moito na arqueoloxía. Como é un chozo de pastores na contorno, como son os de Chao da Veiga, que coñeces e outros, pois son chozos relativamente próximos a cursos de auga, relativamente próximos a malladas, que como se coñecen ali as zonas de pasto bobas, e son chozos que non teñen un esforzo constructivo moi grande. É dicir, faz un chozo que pode ser bastante grande, pedra en seco, que é a mesma tipología que a da guerrilla, pero, por exemplo, para un pastor, para facer un chozo, na vida vai a cortar a ladeira dun monte, construir unha superficie chan, e non só iso, poñerlle 2 pisos con galería, como vimos, que non só é a Bruña, temos moitos outros chozos con 2 pisos de galería. Entón, os que teñen un maior esforzo constructivo, tanto polos materiais como por a tipología e polas referencias orais, sabemos que son únicos da guerrilla, ou que cando a guerrilla os abandonos pode aproveitar o pastor, non? Pero non son originais. Pero sí que temos algún con convivencia. Temos, por exemplo, o chozo do Teixada abaixo, que ali, por exemplo, nos saliron munición, pero de arma carga, destas proyectiles redondos da francesada, e aí sabemos que foi utilizado por a guerrilla, pero esa munición tamén ou utilizaba a guerrilla nos primeiros momentos que colleron un fusil que había da francesada e demais, que pode ser, pero é raro, ou é anterior. Entón, temos esa doble tipología. Tamén as covas, o sea, na cova non podemos asegurar, oye, este muro de peche dunha cova o fixo si ou si a guerrilla. Pode ser previo e a guerrilla o aproveita e demais, pero nos queda ese esforzo, esa infraestructura, a galería de madeira está construída non Val de Gracia, a Bruña estará en 1500 aproximadamente metros de altura. Os invernos na Bruña son potentes, entón non corresponde a unha tipología de chozo. Entón, bueno, pois así vamos descartando, pero tamén o subo, tamén o subo. Bueno, son as 9. Queda aí a pregunta, a última. Ali, rápidamente. Eu rápidamente darvos os parabéns por este traballo que leva seguido desde hai moitos anos, e eu fui ali antes xa deso, cando a xente ainda non quería falar, non? E quería decir dúas cousas. Esta é a cidade máis importante, pero houve outras cidades, porque parecía que non quedaba claro. Para mí, investigar a Duende sería moi importante, non sei o que é outra, investigar unha que foi despois desa do Monte Faro tamén sería importante, está media perfeita, pero ali, por exemplo, dos tobos do Monte Faro, concretamente en Arosa, foi onde levou armas a primeira ETA, que lle deu, digamos, a guerrilla galega, cousa que tamén se esquece. E, sobre todo, cando se fala tamén das mulleres, bueno, a miña experiencia dime que non só facían, digamos, labores, esto da Rote Conte, ese labor de base, pero non citamos a Mireille. Mireille sí que entrou en combate. Pero non aquí. Non, aquí, Mireille entrou en combate, e aquí eu tratei a Mireille hasta que morreu, e me recordamos, Mireille iba co piloto, entrou en combate, se combate contra a Guardia Civil 2 veces, pero tamén, digamos, traballaba en ir cobrarlle a xente que tiña que cobrar, etcétera, nestas cousas, non? E non se cita, como non se cita, eu creo que da súa dimisión ao piloto, non? Creo que non se cita por motivos, sobre todo, ideolóxicos, porque ao PC non lle interesa eso e quere o PC acaba a guerrilla cando o PC decide que acaba a guerrilla. Pois non, señores, a guerrilla continuou. E continuou aquí hasta o 65 e ainda continuou en unha certa estrutura moitos anos despois.
Eu quero dicir que cando montamos as comisións labregas, 7 anos despois, na zona de Chantada non montamos as comisións labregas sobre a base que era da xente da guerrilla. Eu sei porque fun que nas montei. Moitas gracias. Rápidamente, bueno, decir que a Cidade da Selva da Federación de Guerrillas de Galicia. A Cidade do EUME do Exército Guerrilleiro de Galicia, é dicir, outra estrutura política, outra estrutura armada, que bueno, que ao mellor nos queda un pouco a desmán, ¿no? Pero bueno, o sea, desmán por tempo e tal. E despois eso, de feito o primeiro capítulo do libro, o primeiro, explicamos as diferentes fases da guerrilla e de feito despois desta caída do 46, cando xa a Cidade da Selva non é o campamento guerrilleiro, é o cuartel xeral da Federación, e a Federación tiña ata 5 agrupacións, é dicir, non é o Estado Maior, non quen estaba aí. Claro, despois desta caída da Cidade da Selva, a guerrilla sigue o que as anécdotas que contábamos, no? De que van no 50, e o que lle chaman despois a guerrilla no Val, que é a guerrilla que tira moitísimo máis dos enlaces. De feito, bueno, se coñecedes a historia de Repil, un contexto arqueolóxico excavado da Pobra do Brollón, que é un campamento atacado por unha columna da Guardia Civil, onde hai unha partida de guerrilleiros dentro da casa, hai unha historia moi triste dos propietarios da casa, expropian ademais, bueno, recomendo vos buscala, de feito tamén está publicada por edicións positivas. Cambedo é outra casa na raya con Portugal, onde hai xente que era da Federación, é atacado pola Guardia Civil e pola XNR, é dicir, xa é outras fases, non? Ata acabar no piloto. E bueno, isto é un anuncio tal, a seguinte cidade que vamos a traballar no Espuñe é a última guerrilla que houve na Galiza xa nos anos 80, que esa dentro de uns anos publicaremos o libro e espero que estea así. Moitas gracias.